hai 7 anos, comezou un tempo novo para a provincia. A Deputación de Pontevedra puxo en marcha un modelo transformador para mellorar o presente e deseñar o futuro. Un modelo para os 61 concellos, con máis servizos e coas persoas como centro de acción de goberno, equitativo, innovador, social e sostible. Un modelo hoxe recoñecible e recoñecido dentro e fora de Galicia. Nestes 7 anos transformamos a provincia con equipamentos e infraestructuras. Traballamos da man dos concellos para crear espazos públicos, bibliotecas, escolas infantís, centros culturais, instalacións deportivas. Ante a pandemia, investimos como nunca, con novos instrumentos para mellorar as infraestructuras e estimular a economía, aproveitando o máximo os fondos europeos. Un modelo que inviste en todas as comarcas e dinamiza o interior da provincia fronte ao risco de despoboamento. As persoas teñen que ser o primeiro e teñen que ser as que ocupen o espacio das decisións. Por eso, dende fai 7 anos, a nosa aposta é por unha mobilidade amable. O que pretendimos foi cambiar a cultura da petición pola cultura da xestión e da boa xestión. Por tanto, primar con criterios objetivos aqueles concellos, aqueles gobernos que fan as cousas ben. Estamos a transformar a mobilidade e as infraestructuras coas persoas como eixo. Unha mobilidade segura, amable e sostible, planificada e cohesionada, que mellora a calidade de vida e promove transportes eficientes e saudables. Fomentamos unha cultura da mobilidade que está a ser recoñecida a nivel internacional. Nestes 7 anos, temos transformado todas as infraestructuras provinciais, devolvendo ás persoas os espazos que antes ocupaban os vehículos e convertindo as redes provinciais en espazos amables e inclusivos. Puxemos en marcha a Rede Ágora, unha rede de acción institucional que entende que o espazo público é un dereito ao mesmo nivel que a sanidade e a educación. Só coas subvencións Ágora do primeiro ano para proxectos e obras recuperaránse máis de 100.000 metros cadrados para as persoas que antes ocupaban os coches. Deseñamos a Facultade Ágora, unha iniciativa de formación para persoal político e técnico da provincia que conta con profesorado de referencia internacional cun lema principal: as persoas primeiro. A sostenibilidade coa Xenda 2030 como folla de ruta rexe a nosa acción en todas as áreas. Deseñamos obras e equipamentos eficientes, subvencionamos aos sectores primarios para garantir o futuro e coidar o territorio, sensibilizamos a cidadanía con campañas, colaboramos con universidade e nos adherimos aos organismos de referencia no ámbito da sostenibilidade. No ámbito dos residuos promovemos unha xestión baseada na compostaxe que permite aos concellos aumentar as súas tasas de reciclaxe e cumprir o novo marco normativo a través do Revitaliza. Este plan recibe recoñecementos internacionais por ser un caso de éxito e un modelo pioneiro que xa se está a replicar noutros territorios. Tamén estamos a acompañar aos concellos na busca de novas melloras, ao tempo que traballamos na implantación dun novo corpo de inspección provincial de residuos e máis axudas directas. Estamos a transformar a economía, apostando pola innovación e o talento, fomentando emprendemento con formación e impulso aos proxectos empresariais. Apoiamos as PEMES no uso das TIC para gañar competitividade e adaptarse ás novas formas de chegar ao público. Viveiros, aceleradoras de comercio e turismo, xornadas, sempre engadindo novos servizos. Unha aposta polo talento desde a educación, incentivando a colaboración e a formación de calidade na provincia e mesmo noutros países de Europa. Transformamos o turismo cun modelo sostible que promove os valores naturais e o patrimonio, que mostra o legado do pasado a través das novas tecnoloxías, conta co sector e nos sitúa como un destino puxante e creativo. Un turismo con festivais e campañas premiadas a nivel internacional. Transformamos a provincia con equilibrio en todo o territorio e apostamos pola cooperación transfronteiriza no territorio miñoto, diluindo fronteiras para mellorar a calidade de vida. Nestes 7 anos, construímos unha provincia moderna, acolledora, igualitaria, innovadora, sostible e con presente futuro. Unha provincia adaptada ás condicións de vida e desafíos do noso tempo. A Deputación de Pontevedra traballa co obxectivo de garantir os dereitos da cidadanía, acadar a plena igualdade entre homes e mulleres e reforzar a cohesión social, con participación, actividades, debate, sinerxías, combatendo a exclusión e creando sentido de pertenza á provincia de Pontevedra que formamos todas e todos.
Nestes 7 anos convertémonos nunha referencia no ámbito da igualdade. Alimentamos o debate para avanzar. Contamos coas mellores expertas e expertos. Promovemos o talento artístico e o empoderamento feminino e as investigacións en materia de xénero. Fortalecemos a igualdade a través da cultura, do ensino en todos os niveis educativos, do apoio aos colectivos de mulleres, da visibilización en todos os campos e de maneira transversal. A cohesión social tamén é un sinal de identidade da Deputación. Nestes 7 anos realizamos accións que obtiveron unha resposta masiva da cidadanía e do tecido asociativo. Subvencionamos aos concellos e a entidades de iniciativa social. Apoiamos a formación das persoas inmigrantes e organizamos programas de ocio, cultura, saúde e medio ambiente para todas as idades. Nesta transformación son importantes os xestos, os impulsos e os recoñecementos que nos unen e incentivan a mellorar colectivamente. Por iso, premiamos o esforzo, a iniciativa e a creatividade e organizamos galas e actos para homenaxear a persoas e entidades de distintos sectores. Porque somos unha provincia con gran potencial e talento e queremos mostralo. Traballamos na memoria histórica nunha dobre vía, a loita contra a impunidade do franquismo e a recuperación das ideas, o talento e o compromiso cos valores de liberdade que foron truncados tralo golpe de Estado con iniciativas con perspectiva de país, xénero e clase. A Deputación está a transformar a cultura, facendo partícipe a toda a cidadanía, cunha amplísima programación musical expositiva que inclúe todo tipo de exposicións artísticas nos 61 concellos, adaptada a todas as idades. Cuidamos e potenciamos a nosa industria cultural e audiovisual e formamos os novos talentos das letras sen esquecernos de poñer en valor o noso patrimonio e os nosos tesouros arqueolóxicos. O Museo de Pontevedra consolidouse nestes 7 anos como un gran buque insignia cultural, o Museo Nacional da Galiza. Hoxendía, Castelao dá nome ao edificio máis amplo da nosa maza cultural. Vai adiante a rehabilitación dos nosos edificios centrais e estamos por incorporar un novo e singular imoble, o Convento de Santa Clara. Somos tamén exemplo ante o mundo pola devolución a Polonia dos cadros expoliados polos nazis e localizados no museo. O Servizo de Patrimonio Documental e Bibliográfico modernízase día a día grazas ás melloras no buscador Atopo. Estamos a preservar e promocionar a nosa lingua, o galego, 365 días ao ano, poñendo o centro na xente nova e tamén defendendo a oficialización da lingua galega de signos. A Deputación de Pontevedra promoveu nestes 7 anos un estilo de vida saudable e ofreceu un apoio constante ao deporte aficionado e de élite masculino e feminino, individual e de equipos, en todas as súas disciplinas. Ofertamos accións de deporte terapéutico, recreativo, de competición e de rehabilitación. Deporte para todas as idades, para as nosas persoas maiores e tamén para os máis pequenos e pequenas. Activamos a poboación e acompañamos aos nosos equipos e deportistas en todas as categorías e todas as competicións, contribuindo a situar a provincia de Pontevedra como unha potencia no mundo do deporte. Foron 7 anos de transformación, innovación, igualdade, sostibilidade, servizos, dereitos e participación, de alianzas cos concellos e de implicación da cidadanía. Seguimos adiante, co obxectivo de facer da provincia de Pontevedra a provincia que queres e da Deputación de Pontevedra a túa Deputación.